O aumento disparado dos prezos das materias primas encarecen o prezo dos coches. Desde o sector aseguran que a folga de transportistas podería ocasionar retrasos nas reparacións. O sector do automóbil atópase nunha situación das máis complicadas que se recordan. Así, aínda cando se están recuperando e arrastrando as consecuencias da pandemia e a posterior crise dos semicondutores, o sector tópase agora con outro problema engadido, o aumento do prezo de metais como o níquel, o paladio ou o aluminio. Isto moi previsiblemente vai aumentar os costes de produción e con elo os prezos dos vehículos. No sector da automoción xa levamos uns meses xa complicados, non? Vamos a deixar o tema un pouco da guerra aparte, que non é unha cousa agradable, pero, bueno, neste caso estás incrementando todo, e os precios dos coches tamén sabimos meses atrás, porque non hai moita, o sea, a fabricación do coche non é como a calquera ano normal. Sí, é certo, os materiais ahora mesmo están encarecendo por, bueno, falta de materias primas, están, o sea, as marcas sopesando o encarecemento do produto. Desde o sector aseguran que o certo é que en algúns casos aumentan os prezos, pero o equipamento é moito maior que anteriormente. Por supuesto, non? O sea, hai que poñer en valor eso por parte da marca, non? En este caso, aínda que os precios incrementaronse un pelín, pero os equipamentos en este caso son moi superiores a un coche de media de 8 anos, agora mesmo é moi superior. Así mesmo, o aumento dos prezos dos carburantes tamén son un hándicap para os clientes á hora de mercar un vehículo. Si, o carburante, sobre todo, agora é o que máis está na calle, non? O sea, o cliente que entra pola porta, xa antes, bueno, viña dubitativo que comprar, e agora máis todavía, non? O sea, os precios dos carburantes moi altos, o precio da luz tamén moi alto, cando parecía que empezamos un pouquiño a despegar do coronavirus, agora temos outra zancadilla, como son os combustibles en este caso. Así, para os concesionarios, mercar un coche agora é máis caro, pero en Peugeot seguen mantendo os prezos. Así mesmo, os clientes non verán encarecido o seu produto, aínda que este suba unha vez mercado. Claro, se costa máis tamén comprar o coche, bueno, temos o hándicap aínda do tema da fabricación, non? Que ao final tardan en chegar aínda os modelos, e entonces, pois, bueno, esas ventas que solíamos ter mes a mes están ralentizadas. E na marca temos os precios, tamén temos o compromiso de que ti pide o coche pois agora, e non vai a ter subida de precio cando o coche chegue, entonces, bueno, pois tamén é unha tranquilidade, non, para o cliente, non? Ti compras un coche de unha media, vamos a poñer 20.000 euros, e cando vai chegar o coche vas a pagar os 20.000 euros. Hai marcas que, bueno, pois por temas de impostos e demais, van a subir o precio. No noso caso non é un problema para nós. A marca Peugeot recomenda agora a compra de vehículos en stock, a bo prezo e cunha entrega inmediata. A mellor oferta que nós temos son coches que tiñamos en stock ou kilómetro cero, vale? O sea, kilómetro cero nós son coches que temos, o sea, desde o 2019-2020, temos coches matriculados, incluso 2021, con moi pouquinhos kilometraxes. Coches con 2.000 kilómetros ou o que máis pode ter son 20.000 kilómetros. Entonces vamos, bueno, pois un pouquiño encarando as ventas por aí, porque son coches que temos para entrega inmediata, entón non temos que esperar por eles, e ao final o cliente que ven ou que necesita un coche para xa, é o que está buscando. Así mesmo, sinalan que o mercado de segunda man a día de hoxe móvese nuns prezos desorbitados. O mercado de segunda man eu creo que ahora mismo que está totalmente fora de lugar, o sea, no noso punto de vista, non? Ti, por exemplo, vas mirar un coche da nosa marca ou de outras marcas de kilómetro cero, teñen un precio, bueno, pois un aforro considerable, pero, bueno, vas mirar un coche que tiña 10 anos e os precios eu creo que están moi por encima do que é unha época normal. Doutra banda, a folga de transportistas a este nivel suporía para o sector da automoción un problema grande, sobre todo a hora das reparacións das pezas dos coches. A huelga de transportistas hasta ahora aínda non é un problema para a nosa marca, pero, bueno, de cara aos próximos días, como isto non se empeza a solucionar, habrá problemas como pasa na alimentación e en outros moitos sectores. Son grandes perdas para o sector ou incluso, claro, un malestar para o cliente, non? Porque se unha intervención que leva un día ou dous témola que pospoñer a varios días, esa persona ten que ir traballar, necesita un coche, entón, claro, ao final é unha cadena, o sea, non hai produto para reparar, non temos coche para a entrega inmediata para ese cliente. Entón, bueno, nós somos sempre positivos, seguimos luchando como os anos que levamos aquí, hai que seguir luchando cada día, o que pasa que, bueno, a lucha agora é dura ahora mismo, pero hai que seguir para diante.